tal, señoras e señores? Son as 6:30, chegou a hora da gastronomía, da comida, do chop-chop en directo na televisión de Galicia e precisamos que veñan os nosos cociñeiros titulares. Que pasen Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal? Como están? Fixastesvos que hoxe viñen arriba e temos un fornazo, Que vos parece, Fornazo. Como quedaste? Fornazo, Fornazo. Non un forno calquera, un fornazo. Está chulísimo ou non? Está chulo, está. Que tal? Como estás despois da vitória, Don? Hombre, un poquito de resaca del triunfo. Sí, hasta esa resaca emocional, non? No, ben, moi contento. Sí. Por certo, Ilusionado. preciosa camisa, gostame moito, sí, de piña, está chula. E ti, Bego, que tal? Eu moi ben. Leváchelo mal ou...? No, que va, eu non levo mal. No. Mira que lle deches... Veña darlle ahora un repaso. Claro, deches o meneito sexy ao arroz, pero... Pero non sirve de nada. Non houve maneira. Teño a impresión de que lle imos quitar o medo a moita xente respecto ao que imos cociñar hoxe, porque probablemente lle teña medo a xente a esta receita, pero non lle hai que ter. Imos ver que nos trae Raquel de Silleda. Ola, son Raquel e vou vos a contar a miña receita do carneiro. Eu teño un truco para que quede máis suave, que é escocelo durante 5 minutiños con uns limóns partidos ao medio e uns allos e un pouquiño de sal. Isto fai que a carne quede moito máis suave, con un sabor moito máis suave e lle saque moita da grasa que ten. E despois de facer isto, faz un mallado con allo, perexil, laureiro, un pouco de romeo, úntalo ben con aceite de oliva e ese mallado, incluso lle faz uns cortes profundos e meteslle os allos para que o sabor se estenda por toda a peza. E nada, o forno é sen máis. Fixádevos que peza tan impresionante de carneiro. Non sei se chamarlle carneiro, Begoña, para que non me bote la bronca. Bueno, isto é un cordeiro. Eso é un cordeiro. É un cordeiro. Non é un carneiro. O carneiro tiña que ser... Máis grande. Tiña que ser como a isto, non? De grande. Sí. Se levante como Pero nada. maior. Pero é moi bonito. A ver, impresións. Hai que quitar o medo, non? A xente, que moitas veces a xente di no, é que o carneiro é moi complicado de cociñar. Tampouco é tanta cousa. Non, home, non. Iso é adobar, é un pouco de tempo, é calor e xa está. E ti teslle medo? Ningún. Ningún? Ademais, se Raquel é de Silleda, pero... Ah, claro, é verdad. Espero que... Que é de Silleda? Home, claro. Raquel é de Silleda. Non lle puxo en cara, pero cando vexas así de cerca... Cando vexas ao mellor dis, mira, aquela noite. Porque a tele engaña moito. Cando vexas a persona digo, ui, co paquete que me ten esta. Bueno, pois a ver que é o que nos di Raquel despois cando pase por aquí. En calquera caso, imos repasar un pouco os ingredientes, porque supoño que ides adobar de maneira distinta, non? Tanto un como o outro. Seguramente. A ver, contame. Pois eu voulle poñer no adobo un pouco de sal, un pouco de allo machacado, uns trociños de touciño espetados cun palillo e ao final de todo un pouco de whisky e limón. Whisky? Whisky. E ti tamén lle vas poñer whisky? No, eu igual o bebo despois de... Igual, pero... No, eu voulle poñer un pouquiño de coñá, un pouquiño de aceite e un pouquiño de romeo. O sea, ti botaslle coñá en vez de whisky. Coñá e romeo. Sí. Bueno, por van ser dous adobos completamente distintos. Hai que recordarlle á xente da casa, señoras e señores, que poden chamar cando queiran, poden vir ao programa, poden traer as súas receitas, o que vos preste, o que vos apeteza. Nós estamos encantados de que veñades aquí e traiades o que mellor sabedes facer ou o que peor tamén. Así que, Begoña, Xulio, cando queirades, por favor. Voño deixar un cacho de cordeiro. Vale, deixei un cacho de cordeiro. Faime falta para receitas, non? A ver, como se fai isto? Porque aquí xa tens que ter coitelo bo. Home, mira, pois é moi fácil. Mira, aquí, ves, que non o das cortado. Eso xunta. Isto, está. Corte limpo. Mira, Fácil para ti. son cirujana. Fácil para ti. A pata para Espera, mí. que cho paso nunha bandexa. Toma. A pata para mí. Así quedou que a bandexa, non? Para fregala. Vale, pois veña, córtame aí a ver como vas facer. Mira, e aquí está a paletilla. E a paletilla, isto xa che vai dicindo por onde tes que ir. Vale. Ves, mira. Ves? Pobre carneiro. Mira, non pasa nada, xa non fai nada. Xa. Sabedes que pasa? Eu creo que temos un pouco de mitoloxía, ao millor, co tema do carneiro, sobre se sabe moito a bravío ou non. Porque hai moita xente que lle ten medo. Mira, poño un exemplo. A miña moza sempre me di que sexan noviños, co tema dos años e así, sabes, e demais, porque senón, que lle sabe moito a bravío. Senón é así. No, deso nada. Deso nada. Halle que sacar ben unha glándula que ten, e mira, eu creo que el é onde está. Tes ti a glándula? Sí. A ver, vamos pola glándula. Eu teño a bola de brabú, A bola de brabú. que se chama nas aldeas.
A bola de ouro ten un nome curioso, eh? Sí, é a glándula do bravío, pituitario bravío. Que pasa? Que está aquí na perna, aquí máis ou menos a mitad da altura do músculo. Temos que facer un corte. Vale. A ver, isto temos que ver, eh? Mira, vou sacar así pouco a pouco saca para aí que se vexa. A ver se ya saca non sei ben. se se ve. A ver se dá sacado. A ver. A ver. Dá, isto sale solo. Mira, Acertoulle. vale? O sea, iso é a glándula... Esta é a glándula que fai que o cordero, se se cociña con isto, fai que nos sepa, que se estenda por todo o animal e nos sepa a bravío. O sea, de verdade que se estende... De verdad, É tan concentrado... Sí, esa vela blanca na meto na boca, eh? O sea, no, estaba... Que te por bravo. É que estaba pensando, se a meto na boca, terá que saber a bravo completamente. Estou, Home, non sei, non coñezo ninguén que a Non probar. probes. Non, pero me refiero, ahora, vela blanquiña, Sí. porque é un cordero pequeniño, non Begoña, uns 8 kilos serán. Sí, 8 e pico. 8 e pico. Debe pesar. Pero ás veces incluso se pon verde, según vai medrando, según é carneiro, máis Sí, sí. carneiro, claro, é máis grande. Así é que son de bravos os carneiros. Así é que son de Que eu bravos. teño unha casa e teño que andar ca vara, porque se non teño a vara, venche detrás. O sea, venche detrás, ti estás ali intentando darlle verzas ás ovellas e o carneiro detrás, bum, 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 e ti detrás de... Pero, por favor, deixeme un pouco de tranquilidade, carneiro. Que pesadilla. Bueno, vamos chamar a Raquel, porque eu creo que é o momento de que vexa a feita ou desfeita que van facer os nosos cociñeiros. Por favor, que pase Raquel de Silleda. Un aplauso para ela. Hola, Raquel. Hola. Que tal? Moi ben. Benvida. Bueno, contame. Así que che É que gusta queres que cociñar. che conte? Ai, vale, que se me pongo, eh? Home, cruzásteme de brazos. Gustache moito cociñar? Entón? Sí, claro. Sí? Sí. Coñecías a este home que temos aquí? Sona má cara, pero coñecelo así personalmente, Xa. non. No, de falar non. A ver, sí que se me fai coñecida, pero... Confesa que falan mal. Sí. Falan mal. A cara non, eh? Non lle digas despois por detrás. Non ha de ser tanto, non ha de ser tanto. Bueno, que tes unha receita un pouco particular, eles van a cambiar, sobre todo co romeu, co whisky. Que che parece? A ver, se está bo, todas as recetas son boas. Ah, vale, ti se está boa, dache igual que Sí, está claro. E aparte, como comer gústame. Ah, vale. Entonces... Viñaxe ao sitio indicado Claro, tamén, claro. para comer. Cada un ten as súas ervas, un pouquinho distinto. Tes algunha preferencia polo que biches ata agora, ou non? No, por ali o limonciño así... Vente, vamos a remarnos a Begoña, vente. A ver, Bego, contalle que lle botas ti. Pois eu botolle o sal, ora unteino así cun pouquiño de aceite, e pois clavolle así uns trozos de touciño. Para iso eran, claro, os carbadentes... A mí enseñoume así miña abuela. Xa, bueno, entón, Pois se diga así. unha boa... Home, As boas saben. Calar e a sentir, non? home, Sí. co forno de leña, isto é unha maravilla. Uf. E agora meto así, machaco así un pouco allo. Bego, ves a dalo todo hoxe, eh? Ah, mira, cos allos así. Sí. Claro, enteiros partidos, machucados, como fai Xulio. Sí. O allo asado está moi bo. Peor a técnica. Vale. Ah, claro, aprendín de ti. E isto ao forno, o sea, ao forno como metes? Nunha bandexa ou como Nunha fas? bandexa, mira, teño aí que a bandexa. Ah, vale. Sí. E agora aquí boto un pouquiño así de aceite. Vale. Sí. E agora coloco así. Aceite do bo. Así. E faz igual, inda que botes un sobre outro, así, vaise facendo. Vaise facendo, sí. Vale. Raquel. Porque levalle bastante tempo. Sí, levalle tempo. Dependendo de se é moi Sí. vello, novo... Ah, depende tamén a idade do Claro, do carneiro. se ten moito, se é moi grande, máis tempo. É boa idea o de cocelo con un limón, se é un carneiro grande, cocelo con limón para quitarlle así un Porque pouquinho ela fai esa no- forza fai que no pode bote ter de limón, de ¿no? grasa. Sí. Claro. Entón, Mira. o adobo que lle vas preparar... Aí, ves? Xa está. Vale. E o adobo que lle vas preparar, o sea, xo machúcalo, valo botando todo ou preparas Xa o está. adobo? Xa está. Mira, agora botolle así. Ala, Que lle botaches, que é iso? un pouco de whisky. O whisky é bo para todo. Non os carallos Ve que é pali, non te pases. No, pero- Que vas moi rápido. É bo, É moi certo. É bo que... É buenazo. Sí. Abreche as ventas, Mima. Ves? E agora, Que máis? mételo ao forno. Xa. Claro, isto non ten nada. Bueno, Claro, pues vamos que- ver de Xulio, ti espera aquí, tranquiliña. espero, tranquila. Vamos É ver que de o Xulio. bo que ten o cordero é que é así, é moi sencillo. Eu simplemente tamén untei, botei un poquinho de sal, puxenlle unha cama de romeo, como ves?
Ah, por baixo. Por baixo e voulle poñer un poquinho por riba tamén. Teña esa preparada para riba. Porque falando das ervas así, pois, aromáticas ou que se utilizan na cociña, en Galicia hai moita xente que está na casa e moitas veces non as aproveita. E non se utilizan. Sí, é verdade, a verdade é que a cociña galega é bastante pouco especiada. Temos, hai un montón, Romeo hai en todos os lados. Sí, sí. O lado da miña casa está cheo de... A ti gusta o Romeo, non? Sí, a verdade é que sí. De feito, ti na receta xa o tes, non? Sí. Entón ti, como A ves, mí a única erva que non me gusta é o ourego. O ourego non che gusta? Non podo con el. Buah, pois a mí, se é un ourego bo, encanta. O sea, para as pizzas, e demais, a ver, isto que era? Isto era... Non, dame o visto bueno ca coñá. Voulle botar un poquinho de Mira, coñá. coñá, É buena, É coñá. E ti Entonces- crees que, o sea, que absorbe tanto o sabor, o sea, o olor? Non, claro, o que quero é voulle botar na base para que despois os jugos do cordero van caendo e mezclándose ca coñá e despois utilizalo como salsiña. Ah, Que é unha salsiña moi cativa porque non... Acabáramos, o sea, vamos ter entre whisky e coñá pois unha diferenza aí entre os dous que non sei que lle parecerá a Raquel. Bueno, a ver o que... A ver como A ver sabe. o que sabe. Todo está bo, hai que A ver como despois está. probar. Moi ben, Raquel, pois para a zona de sufridores que é esa cadeira Pois que tes para aí, o- vai para ali e vai botando un vistazo porque creo que xa pouco vos queda por facer, non? Sí, mételo no forno. Metelo no forno. Mételo no forno. Bueno, pois canto tempo temos que Mira, nós dependendo do forno, que sea, os fornos domésticos son un mundo aparte, uns 90 minutos entre 180 e 200 grados. Por dame un segundo que creo que temos chamada telefónica a alguén que quere falar sobre o vosso carneiro. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes. Con quen falamos? Con Estrellas, Estrella de donde? aquí de Ordes. Ah, bueno, moi ben, aquí ao ladiño do plató. Que che parece o carneiro? Gustache ou non? Pues, gusta. Ti falo como algún destes dous que teño aquí ou eres máis como Raquel? Máis ou menos, máis ou menos. Non tanta especie, pero máis ou menos. Ti simplemente lle botas un pouco de limón, allo e ala, pa dentro. Sí, pouco máis. Oiche, non sei se che apetecería vir un día ao programa. Pois a ver, Sí. En que eres Sí. especialista ti? eu en carnicería. En? Carnicería, Ah, en carnicería, vale. O sea, que ti as carnes lévalas ben. sí. Vale, perfecto. Pois tráenos unha carne e ven por aquí polo programa e así facemos unha carne que eu tamén son moito de carne, vale? Moi ben. Veña, un bico, Pues venga, gracias. moitas gracias. Un bico, Venga. chao. Bueno, Chao, agora sí, igual, rapaces. Chao. Metémolo no forno, non? Moi ben. Moi ben, tempo, temperatura. 90 minutos entre 180 e 200 grados, dependendo do forno. 90 minutos entre 180 e 200 grados. Bueno, pois... Este que é pequeno, Neste caso, dependendo tamén dos anos que teña. Eso é. Pois mentras vos metedes iso no forno, eu voulle dicir a Galicia que é maravillosa. Galicia é preciosa e Galicia Adelante. sabe moitísimo de carneiros. Se eu digo xa a parte do carneiro que quero asar, vai vivir así te pedir toda. La chuleta. La paletilla. La garreta. A parte de adiante. O traseiro. Vendo todo por igual. Como do porco, hasta os andares son vos. Me gusta a la brasa. Asado. También a la parrilla es rico. Al horno. Lo más fácil para hacer en casa. A mí gusta de todas as maneiras. Ten que ir asado en pota tradicional, 2 horas e media, 3 horas. Media. Deixalo facer así a fuego lento. Simplemente un poquito de tomillo o de romero. Aceite, viño blanco, allo, perejil, unha folla de laurel. Pimienta. Sal. Con unhas patatiñas redondiñas. Esas pequeniñas, noviñas. E grasa de porco. Iso é importante, unha cuchariña de grasa de porco. Lo que sea. A graxa de porco, A graxa de porco que sempre funciona para todo. Da igual onde botes, a graxa de porco vale para todo. Ou non vale, Raquel, a ver, como estás por aí ti? Eu por aquí sentadiña, esperando Tranquilo. pa parxa. Empeza a chegar o arrecendo porque eu xa desde aquí che cheiro un pouquiño, É que ven así... Verdad? E mira Además- que non hai moito que xantamos, pero xa casi claro, presta, pero é que xa, isto é como unha merenda do programa. Sí. Empeza a recender porque xa levamos un pouquiño co carneiro aí no forno, e ademais xa fixestes as patacas, non? Andivestes cocendo patacas por aí. Sí, cocemos uns poquinhos cacheriños. E agora que imos facer, entón? Pois mira, agora o que vou facer é... Bom, primeiro vou prender a vitro e vou derreter unha pouquiña manteiga. Vale. Raquel, ti tamén lle dabas as patacas, non, na receita? Ou non? Dáselle o que faga falta. Pero utilizabas patacas ou non na receita? No,
Como era a túa receita? Recórdame, para que vexa a xente na casa, así tamén lle recordamos. A miña receita era solamente vos dixen o carneiro. As patacas despois podemos facer de moitas maneiras. E o carneiro como facías ti? O carneiro eu botaba dependendo do grande que fora, pois o metía con limón, a ferver un pouquiño para quitarlle ese toque que moita xente di de bravío. Claro, do que falábamos aquí. Do que falabades antes. E nada, despois facía un mallazo con allo, perexel, romeo e ao forno. E ao forno, o sea, bastante parecido ao que están facendo eles aquí. É que a receta do carneiro ou do cordero é moi básica para facela ao forno. Ten pequenos matices, pero non hai moita diferencia entre... Entre chefs? Sí, a verdade é que... Non hai moita diferencia entre chefs. Hai sutilezas pequenas. Bueno, pois agarda por aí, Raquel, agora estaremos contigo. Contame, veña, como estabas facendo aquí cas patacas, ti? Xa está derretida a manteiga. Mima, desfixos. Mira, as patacas cocinas, vale? Están cocidas, vamos a retirar un poquinho de lume, vale? Están cocidas, capel, como ves. Sí. Ves? E agora fixiño un corteciño así o ancha cada unha, o que vou facer é abrilas e esmagalas un pouquiño. Pero por que as esmagas? Porque quero que me chupa a maior cantidade de manteiga e de perexil e de romeo que lle vou botar aí. Vas a botar tamén perexil aquí e romeo. Un poquinho de perexil e un poquinho de romeo. Vale, eu penso que... O sea, é a primeira vez este truco non o escoitei na vida. O sea, prometo-vos que non escoitei isto na vida. Esparruchar as patacas para que collan, aplastadas para que collan aí... No, canta máis superficie teñas exposta, máis superficie vai absorber. A verdade é que químicamente ten sentido, non? Claro, e físicamente tamén. E físicamente tamén, sí. Eu que son así un pouco. Aí vamos a botar unhas folliñas de romeo. No, Xulio, estáme gustando a túa receita, digocho de corazón, Bueno, pois eu agradezo a sinceridade. Sí, dicho que sí. E agora un poquinho de perexil, así roto camán, simplemente. Si non me gustase, tamén che diría que me gustaba. Xa. Creo cho ben. Pero sí, no, a verdade é que non se che vai queimar. No, mira, agora vamos a saltar así un pouquinho. Vale. Ahora que tan pronto empezan a dorar os alliños. Pois nada, xa lle botamos estas pataquitas aí, un pouquiño de sal. Estaría a receta lista. Simplemente manteiga, o allo, o perexil, o romeo. É un pouquiño de sal. Mira como salta, mira como bate. Atentos na casa, señoras e señores, que imos preguntar cousiñas, E repartimos 50 euriños para a cesta da compra, que ademais dixeron que o IPC subira un 10%, eso é moitísimo. Así que os 50 euros van a axudar. Isto... Vamos alá. Estaría listo. Eso xa estaría. Pois a ver que nos conta Begoña. Begoña? Mira, eu xa vou apurada. Vas mal xa, ti? Non vou mal, eu vou ben sempre. Que vas facer? Tes aí as patacas todas picadiñas. Mira. Picaches polo que parece, polo que entendo eu, que é pouco. Parece que picaches cebola, pemento vermello e pemento verde. Como están? Esmajadiñas. Están cocidas. Están cocidísimas. Están cocidas. Estas aproveiteinas. Vale. Tiña ardonte e dixen, por veña, unhas patatas. Vou facer unha ensalada co cordeiro. Unha ensalada así po brau. Vale. Receita de aproveitamento. Xa fixemos onte, hoxe tamén. Mira. Ahora teño aquí. Vou facer unha vinagreta, pero voulle poñer un pouquiño de mostaza. E mira, solamente vou facer así. 2 partes de aceite. Vale. Me encantoume 2 partes de aceite. Isto que é? É vinagre galego, está bo, 2 partes de aceite, bota a rumbo e unha parte de vinagre. 2 partes ao criterio Begoña. Reméselo así un pouquinho. Vale. Eso chamase emulsionar, cañetas. Vale. Isto é emulsionar, vale, para a xente da casa que non saiba como a min, emulsionar é mesturar de toda a vida. Pero eles chaman de emulsionar. É que sí. E agora boto un puntiño de mostaza. Mira, así co cu do tenedor. Vale. Largo yo aí. 2 partes de aceite, unha de vinagre e un cu de mostaza. É un cu de mostaza. As medidas de Begoña son maravillosas, Oxe, perdes outra vez. Maravillosas. Claro que hai que facer sempre. Cando faz algo, está bo. Escoita, por que faz aí en vez de facelo nunha cunca? Mira, porque vai collendo así. Mira, colle así. Bueno, porque tiñas tú a mao. Vale. Tiñas tú a mao, digo, xa collo este. Xa, moi ben. O sea, os teus razonamentos son unha maravilla, Botolle así. E o aliño. Raquel, vente aquí, ó. Deixo che vir porque isto é... Vamos, ven aquí, ven. Non, é que iso hai que velo de cerca. Mira pai a mestura que fixo aí. Que é o único que lle falta. Buah. Sal. Nada, un pouquiño de sal.
Lembrados da casa chamar, Lembrade de chamar, máis. Vou vos dicir a primeira pregunta do concurso. Con que erva aderezou Xulio o seu cordeiro? Con que erva aderezou Xulio o seu cordeiro? Esa é a primeira pregunta pola que podedes gañar 50 euros. Erva para a cociña, erva especial, xa sabedes. Así que chamade ao teléfono que vai aparecer en pantalla e así podedes gañar 50 euros para axudar. Teño que ganarte, porque claro, eres de Silleda. Xa nin Teño que ganarte, por lo menos cansalada. Por aquí. Que? Tabo. Dalle. Tabo. Dalle. Eu casi vou atender a chamada, se me deixes, eu se me deixes atendo a chamada, parece ben. Teño que ganar puntos, queda que ganar puntos, sí. A ver a quen temos do outro lado do teléfono. Hola, que tal? Boas tardes. Hola. Con quen falamos? Con Sara. Sara de onde? Da Estrada. Da Estrada, tamén boa terra, todo boa terra, Últimamente chámanos xente de boas terras sempre. A ver se me chama tamén alguén de Arzúa, que quero. Sara da Estrada, queres 50 euros? Hombre, se nos das? Se o acertas, eu douchos encantadísimo, Con que erva aderezou Xulio o seu cordeiro? Con Romeu. Con Romeu, correcto, 50 euros que marchan para a Estrada. Moi ben, Sara. Gracias. Oiches, gustache o carneiro a ti? Bueno, ni sí ni non. Dixéchelo así. Pouco convencida, Sara? A ver, hai unha parte que sí me gusta, que é a parte da costilla, que estea así ben duradiña. Pero ten que estar ben duradiña, ben... Pero as outras partes non tanto. Pois mira, digoche unha cousa. Si tan eres así de cociñar, por que non ves cociñar un día? Ui. Claro, por 50 euros ben que chamas, Pero para vir cociñar non, verdad? Claro. Amiga. Non é por nada. Bueno, un bico, gracias por vernos, Venga, gracias a vos. Chao, 50 euros que van para a Estrada. Ai, Dios. Bueno, todo listo, non? Listo. Mais ou menos listo? Sí, pois, por favor, colócate no teu sitio de sufridores outra vez. Outra vez, mándasme pala. Prefieres quedar aquí? No, marcho. Bueno, si queres, eu como ti queiras, Como ti queiras. E mentre vos rematades, imoslle contar un pouquiño sobre o carneiro a xente de Galicia. O segredo da nosa fantástica gastronomía, como sabedes, empeza no campo. É evidentísimo. En Galicia sabemos que os animais que viven felices, facendo o seu aire nos nosos prados, son os que mellor están despois no prato. Ou non? Se están todos boísimos, o carneiro é, desde sempre, protagonista de moitas mesas de celebración. Pois cando tocaba traballar coa veciñanza, nas mallas, ou cando eran as festas, porque tocaba carneiro e punto, xa está e acabouse. En Moraña xa facían atención a isto ao espeto en 1923, cando polo visto un emigrante retornado trouxo a idea de armar asados ao estilo da Pampa Argentina. Hai que recoñecer que o rapaz foi listazo, sen dúbida ninguna. Nestes días podedes pasar por ali porque están de festa en Moraña ata o día 31, pero tamén vos podedes achegar a outras celebracións en Dodro ou en Lousame, que tamén teñen tributo ao carneiro en Dodro e en Lousame, que xa non sei o que iba a dicir. Bueno, que como estades? Ben, aquí estamos. Estades no forno xa? Claro. Home, claro. Isto é increíble. A ver. Mira, hora e media. Mira que ben cheira. Hola. A ver, saca iso. Mira, ese... Hola. Mira. Acabáramos. Guau. Que pasada, Mola, Guau. A xente na casa non estades vendo, pero están todos os compañeros detrás das cámaras, así. Todos así. Atendendo, a ver se... Hoxe tedes que sacar uns pinchos para a xente. Veña, va. Hoxe sacamos uns pinchos, que o merecen ou non? Eu se gano, poño vos os pinchos. Vale. Gratis. Pois veña, empratade, vamos a empratar. Ai, que xente, Vamos ver un pouco, mira Begoña. Begoña, gustache, a ti gustache a carne, gustache trillar, Home. Porque trillas con ganas. Mira. Isto no meu pueblo chamase churruscos. Os churruscos. E fanse nas cociñas de leña, ves? Claro. Miña abuela facía un bocadillo. E despois que che poñía en bocado, poñíache en pan, así, pumba, para ti. Sí, comía ela. No, ela. Ela? Gustáballe, sí. E é bueno acompañar con un poquinho de ensalada, ahora pobrao. Vale, o sea, que lle estás poñendo a Raquel un pouco de costela, un churrusco. Sí. E un pouco de ensalada. Exacto. Que pinta, que maravilla. A ver, Julio, que é o que quere facer. Julio, contame. Mira, como cruje, Sí, a verdad é que... Ao final iba a resultar ser un fornazo, Ves que che dixen eu? Que nós non escatimamos. Non, xa vexo que... Claro.
Vamos a poner una aquí. Hola. Así vamos a dar un poquito de altura. Y ahora vamos a aprovechar parte Para poner un pouco de este juguiño que de preve, de salsiña. de salsiña. Bueno, pois que mentre lle vai lle dar un botas poquito de brillo. o preve a salsiña, voulle recordar á xente da casa que temos outra pregunta. Que carne lle puxo Begoña ao seu carneiro para que asara no forno? Que carne lle puxo Begoña? Que carne, entendemos que tipo de carne, vale? Lle puxo Begoña ao seu carneiro para que asara no forno. 50 euriños que poden viaxar para a vosa casa, se queredes. Ou se a sabedes. Raquel, creo que chegou o momento de que te ergas e veñas probar, porque chegou o auténtico momento que estabas esperando desde que entraches no plató do a voltas co prato do quen anda aí da Televisión de Galicia. Vente para aquí conmigo. Vai mirando po favorito. Mirando po... Ti ponte aí, por favor. E vos vide para aquí, que xa vos teño guiadiños. Vente. Ves? Aí está. Así e aquí. Así, mirando para adiante, como si estiveras na mili. Aí, Begoña, así. Aí. Moi ben. Estades nerviosos, sufrides ou non? No. Total. No. Ti lévalo ben. Estamos ben. Estás moi activa en redes sociais, É que son moi activa. Estás subindo as receitas, todo estamos facendo no programa, mostrándolle a xente. Claro, que xa ten que ver para cociñar. Bueno, Raquel, cal queres probar primeiro? Pois non sei. Pois decídete. Dame, igual, a ver, vaña, vamos a por un. Veña, dalle aí. Ese é o de Begoña. Está probando a receita de Berín. Bueno, vemos que ten ese cachiño de touciño que lle botaba a túa avoa, verdad? Por riba. Esa ensalada especial de temporada. Churrusco, como dixo ela, churruscos. Na miña terra chamanlle triscos. Triscos? Confirmamos que lle chaman triscos? Non sei. Eu non escoitara, digo que non. Pois chamanlle os triscos, para botarlle así por encima a verdura. A verdura, sí. Os torresnos. Os torresnos, claro, os triscos. Bueno, pues mentras probas, espera a probar... Bueno, sí, vai probando o seguinte, que temos chamada telefónica a ver se podemos repartir 50 euriños. Hola, que tal? Hola, buenas tardes. Con quen falamos? Con Abel. De donde? De Arteixo. De Arteixo, moi ben, cerquiña da Coruña. Abel de Arteixo, pois non sei, dime que carne lle puxo Begoña ao seu carneiro para que asara no forno, máis ben carne máis grasa, non? Máis que carne, para levar 50 euriños. Touciño de porco. Touciño de porco, Begoña? Touciño de porco, Begoña! Touciño de porco. E podesme decir a quen lle copiou a receita, eso xe sería plus. A quen lle copiou a receita? Ela, sí. Non, eso sí que non sei. A súa aboa. A súa aboa. Non pasa nada, Abel. Ti eres tamén moito de comer ou non? Si, gusteche? Si, gústame. E cociñar? Tamén. Pois ven ao programa, cando queiras. Bueno, eso xa. Abel de Arteixo, un bico, moitas gracias por chamar ao programa. Gracias. Bueno, continuamos aquí con Raquel. E chega o momento de verdade. Dinos, que tal estaba o de Xulio, que está nervioso? Begoña, mira que te miras, mira que che dixo que te poñes mirando para as cámaras para diante, non hai maneira, Pero queres mirar para min, home. Non é verdad. A ver, Raquel, que tal estaba ese o de A ver. Están boísimos calquera dos dous. Eso dino todos os días. Eso é políticamente correcto. Eso é políticamente correcto. No, eso non é políticamente correcto. Están moi bos os dous. Están bos os dous, Galicia. Pero a verdade é que as pataquillas, o complemento, tira pastelado. O sea, que lle damos a vitoria a... Hoxe creo que vai levar Xulio, ¡Xulio! Dos! ¡Xulio! Dobrete de Xulio. Bueno, Xulio, increíble, Increíble. Ahora veñeme 4 de non, Begoña, hai que levantar isto, Hai que levantar isto, non pode ser, Raquel, moitísimas grazas, Moitísimas por gracias a vos. participar no programa, por traer o teu carneiro e por disfrutalo. Moitas grazas. A vos. E tens que volver outro día. Oi, cando que irades, eu a isto apúntome sempre. Tives, claro que sí. Marcial, carneiro, non sei se tes ti do outro lado do plató, Seguro que carneiro non tes. Despois vente por aquí e probámoslo todos xuntos. Un bico, compañeiro, chao. Paso por aí, en nada, estou con vos. Antes, lembrar que por hoxe non vai máis, pero que volvemos mañá, como sempre, ás 4 menos poucos minutos. E mañá con novidade. Non teremos a Eva Iglesias, que xa está facendo as maletas, pero no seu lugar estará copresentando con nós Trisha.
E de que falamos? Pois, como sempre, de moitas cousas. Por exemplo, das altas temperaturas que siguen aí, temperaturas altas, hai que andar con moito cuidado. Falaremos con Nuria Rodríguez, que é a presidenta da Federación Galega de Salvamento e Socorrismo. Se nos queimamos, vamos, Marcial, deixe de decir ya a xente que o que ten que facer, que o que ten que facer é comer a xente, entendes? Camao, a xente en vez de mirar a ti ten que comer, é o que ten que facer, veña. Deixa-me a mí. Veña, vamos, anda, por favor. Mañá vémonos. Adiós, chao. Isto é para mí, non? Isto é para ti, isto é para ti.